Señoras e señores, con todos vostedes, Federico Pérez. Hola. Hola, boas tardes. Tendes que perdonar, eu non son Federico Pérez. Eu son súa avoa. El quedou aí aparcando. É diso que lle dixen, hai un parking abaixo, home, pero non, é burro perdido. Non parece meu neto. Que tal? Nada, eu vin con el, xa viñamos pola mañán, viñamos ás uñas. Que maravilla, que maravilla. Moito me gusta a min vir ás uñas sempre. Veño sempre que podo, veño ao podólogo a Santiago, sempre. Bueno, pois si, eu son a avoa de Federico. Conocedes a Federico, non? Si, o da televisión, o da era visto. Si, o que salía na televisión, xa non creo que sala moito máis. Agora fai vídeos para o bloque. Non creo que ese chaval traballe máis na Gallega, polo menos en 4 anos. Pero, bueno, é igual. El traballador é, así, non lle tira a seu pai. El traballador é moi bo rapaz. A min, lévame con el a todos os sitios aos que a unha gala destas, e digo, "Boa, queres vir comigo?" Vou. Vou a unha película, a un estreno dunha película, tamén me leva. El, sí, que lle digo eu, "Vos aquí, nestas películas, nestas galas, sodes todos familia." Por que, abuela? Porque estades todo o día dando vos bicos e abrazos entre todos. Dios mío, así se transmiten os virus, Dios mío. Bueno, lévame con ele a todas partes, eu que creo que quere quedar ca herencia toda. Nada, mira se me leva a todos os sitios que outro día tuvo que ir pasarlle a ITV ao coche, e tamén me levou. Levoume cande el, dixo para que vira como era, e levoume, e eu tamén, bueno, pois vin como era todo, e casualmente eu levaba moitos meses esperando por unha cita do hospital, unha revisión tamén. E claro, non chamaban, e dixen eu, logo non me podían revisar a min aquí tamén, na ITV. E xa me revisaron ali. Miraron todo, as luces, xa nunca tuven moitas. Gases, moi ben. Gases moi ben, hasta coméramos callos ese día, e tal. Hola, Trotsky. Que? Bueno, está ben, ten que vir de todo aquí, estes sitios. Miraronme todo. A parte que máis me gustou da ITV foi cando me miraron os baixos. Encantoume, dixen eu, cando acabou o señor, dixen, seguro que acabou, délle outro pouco. Non sabes, aí ao final, que tens que meterte así e miranche por baixo, bueno, maravilloso. Foi, bueno, pois lévame con el a todos os sitios. Eu vou encantada porque é un neto maravilloso, maravilloso. Bueno, todos, perdonade, que eu non creo que tarde moito, ha de estar aparcando, pero bueno, eu dixome, espérame por aí, avó, Titi, espérame por aí e tal. Xa que estou aquí de paso, este é Santiago, non? Estamos en Santiago. Está Bugallo por aí. Bugallo, alcalde, coño. Está Bugallo por aí. Está en Madrid. Sempre se van os peores. Madre mía, como a Michel Alonso, mira ti, parece que foi Dios. Menos mal que non estaba nominado para os premios, que senón... Non está Bugallo, non. Pero xe, que pasa, xa non é alcalde ou que? Quen está agora? Conde Roa? Quen está agora? Quen? Goretti. É usted? Goretti. Un placer. Maruja, Goretti, nome bonito, non había Mari Carmen ese día, ni... Goretti, é italiana, non? Claro, veu estudiar aquí, claro. Bueno, non é italiana, bueno, é igual. Perdón, disculpando, perdón. Eu, Bugallo, tiña moita confianza con el, moita. Sempre nos encontrábamos andando por aí polo parque desde Conxo a Sar, sempre nos víamos. Esta é unha gala do deporte, non? Eu fago moito deporte. Eu xuntámonos as amigas todos os días, poñemos... Esta chaqueta é de cartón, de aí de arriba. É unha marca destas, a marca Chueca, vai igual. É de cartón. Entón xuntámonos para ir a andar as amigas todas, a ruta do colesterol, poñemos un chaleco fosforito destes dos coches, e poñémonos a andar, un día acabamos en Finisterre. É moito andar, é o que nos gusta a nós andar e tal, e despois vamos á piscina tamén, empezamos 20, agora somos 5. Claro, porque non sabemos nadar, e 15 morreron afogadas.
Pero, bueno, é igual. A culpa é delas por probar. Eu a piscina, nada máis que vou, porque o monitor está moi cachondo. É unha maravilla. Claro, ele non se mete na agua, pero está igual en bañador ali arriba. Eu estou así todo o tempo. Ali na aguiña quente, entre os mexos e tal, é unha maravilla. E, bueno, facemos deporte. Eu tamén vou aos parques ali ao lado do Parque dos Rapaces está o Parque dos Vellos. Non sabes que hai a bicicleta máis elíptica, para darlle aos brazos, pero está todo enganchado na terra. Está todo clavado na terra, pero hai algún vello que empeza a darlle a bicicleta e arranca con ela e... Claro, pasa que nos vamos aos parques, pero, a ver, levamos tamén algo de chourizo, queixo, viño, porque somos vellos, pero non somos gilipollas, a ver. E nada, eso, gústame moito o deporte. Bueno, eu non vos quero enredar máis, e tal. Hola. Non, é por usted, que anda aí facendo co brazo. Está dando señales. Ha de estar tráfico aí diante. Bueno, pois nada, eu deixo a ver se ven o rapaz e tal. Bueno, quedades agora ca vosa gala, as vosas cousas. Había aquí unha rapaciña que acabo de ver, que é outra que tamén non creo que traballe moito na gallega, que é das que protestan. É unha rapaza que a mí me encanta. Creo que vai ser a presentadora desto, así que quedades con ela, vale? Un aplauso para Lorena Pose. Boas tardes, prácticamente noites, a todos e a todas. Grazas por estar hoxe aquí, benvidos a esta gala do deporte do Concello de Santiago, en que hoxe imos entregar os galardóns correspondentes ao ano 2023. Facíamos antes contas, celebramos a gala de 2020, celebramos a gala de 2021 e fixemos unhas pequenas vacacións de 2 anos. E aquí estamos hoxe xa dispostos, Fede máis eu, pois para entregar os premios correspondentes a este 2023. Creo que falo ben, se falo en nome de Federico, que me permita, agradecerlle tanto o Concello como o resto de entidades responsables da organización deste evento por volver contar un ano máis con nolos dous. É para nos un auténtico prazer acompañarvos pois neste evento en que a xente... Perdón polo retraso e por chegar tarde. Hoxe é moi rápido. Sí, así é para todo. Decía que estamos enormemente agradecidos de que volvan contar con nos, Fede, que estivemos 2 anos de vacacións. Moito, sí. Botamos de menos, sí. Botámolos de menos. Sí. Xa levamos 2, esta é a terceira. Sí, fixemos... Xa parecémolo o mozo de Ayuso, carallo. Totalmente. Fixemos 2020, 2021, agora entregamos os premios de 2023. Un placer estar con vos aquí, moitas gracias por contar con nós. A xente do deporte protagonista, Fede probablemente en algún momento vos roube ese protagonismo, pero por minutos, nada. Facer simplemente un repaso dos premios que imos entregar ao longo da noite. Son 12 premios que se distribúen en 6 categorías distintas. Fajo un repaso moi rápido. Vai ser mención especial deste 2023, entidades e clubs, adestrador máis destacado, a árbitra xuíza máis destacada de 2023, deportistas e, finalmente, honorífico a trayectoria deportiva. Fede, sen máis, pois xa comezamos. Veña, vamos alá. Empezamos logo cos recoñecementos e mención especial 2023. O Concello de Santiago de Compostela, en representación do deporte compostelán, recoñece a Policía Local e Protección Civil por a súa indispensable colaboración na organización de eventos e actividades deportivas. Forte aplauso para eles, por favor. E pedimos que suban para entregar o premio a Iván San Martín, presidente da Federación de Atletismo, e Xan Duro, concelleiro de Mobilidade, Convivencia e Centros Socioculturais. Pois, por favor, que suban os representantes da Policía Local e da Protección Civil. Aí no centro, vinde cara adiante para gañar a luz, aí. Como estuviéramos en Vigo, buscad a luz. Buscad a luz sempre. Gracias. Un aplauso para eles, por favor.
deixámolos que se senten. E anunciamos o seguinte, que é a mención especial deste 2023 para José Luis Veiga Goi. Entrega o premio Pilar Lueiro, concelleira de Deportes, e recollo José Luis Veiga. Moi emocionado e moi agradecido. Quería aproveitar para decir que o xadrez competitivo, como todo deporte competitivo, é moi interesante, para, sobre todo cando a competición é san e educativa. Pero moito máis interesante é o xadrez nas plazas, na aprendizaxe desde as primeiras edades, para que todos, cando vayamos a calquera cidade ou a nosa esta, podamos apreciar a maravilla que é ver a xente xogar, leer, andar, pasear, sentarse nas prazas, que tamén é unha forma de vida que non debemos perder nunca. Entonces, seguirei hasta onde poda, sempre en esa línea. Calquera de vos, calquera compostelano ou compostelán que quera aprender, eu estou disposto a aprender este maravilloso xogo de deporte. Moitas gracias. Ben, entramos agora, Fede, xa directamente no bloque 1. No primeiro bloque, premios a entidades e clubs. Bueno, queria dicir a José Luis, gracias polo ofrecemento. Eu vou pegar un toque, teño un campeonato de parchís pa semana, e son parecidos, non? Sí, pois. Sí, hai fichas. Falamos, hai fichas. Hai fichas, Fede, sí. Sí. Imos co primeiro... Vamos alá, co primeiro premio. Premio Patrocinio Deportivo 2023. O galardón ao mellor patrocinio deportivo de 2023 é para Joyería Jael. Para entregar o premio, por favor, pedimos que suba Javier Maroño, director de COPE Galicia. Moitas grazas. E recolle o premio Chema Fernández, director de Joyería Jaén. Para a foto un pouco máis para diante. Aí. Hola, buenas noches a todos. Primero agradecer al Concello de Santiago, por supuesto, y al jurado que haya considerado
darnos un premio a nosotros. Desde nuestra empresa, desde el año 1994, siempre hemos intentado devolver a la sociedad una pequeña parte de lo que nos da. Entonces, siempre hemos creído, aparte de en el deporte de masas, como puede ser el baloncesto o el fútbol, hemos creído en deportes, en deportes base y en deportes muy poco patrocinados. Creemos que hay que transmitir a los jóvenes unos valores que la mejor forma es por medio del deporte. Patrocinamos deportes, bueno, como habéis visto, como puede ser baloncesto, bueno, fútbol, pero sobre todo, bueno, golf, natación, crossfit, es decir, siempre intentamos poner una pequeña parte de nuestra aportación en patrocinar todos estos deportes y sobre todo la gimnasia rítmica, que en Santiago creo que hemos conseguido algo con el apoyo al Club Viravolta y hemos conseguido traer a las mejores gimnastas del mundo. Muchas gracias a todos. Tempo agora para o galardón a mellor actividade ou acción social de 2023. Ese galardón é para a Asociación Española contra o Cancro. Entrega este premio Modesto Rouco, xefe do Servizo de Fomento e Xestión Deportiva da Secretaría Xeral de Deporte da Xunta de Galicia, e vai recoller o premio Francisco Pais, presidente da Asociación Española contra o Cancro en Santiago. Por favor, un poquinho máis adiante para a fotografía. Bueno, boas noites a todos. En primeiro lugar, quería darlle as gracias ao Concello, non só por este galardón e ao xurado, sino porque cada acto que organizamos, tanto sea deportivo como de outro tipo, sempre estades aí poñendo a noso carón todas as axudas posibles. Quería darlle as gracias aos traballadores e á Xunta Directiva da Asociación Española contra o Cancro en Santiago, que sin eles nada desto sería posible, e despois a moita xente que está aquí, que non está outra que non está, que son voluntarios. Esos voluntarios son os que nos permiten facer todos eses actos no que se recauda fondos, no que se axuda na investigación e se axuda aos enfermos e aos seus familiares. Xente como Borja, que vai vir en último lugar, que neste último ano organizou un acto en 2 meses no que recaudou cantidade de cartos que os donou a Asociación Española contra o Cancro. Moitas gracias a todos. Bueno, Protección Civil estades acostumbrados a estar aí, que a xente pase, non pase, levanta, senta, levanta. Sí. Acompáñanos. Acompaña, a Policía Local, así, sopla aquí. Bueno, o vosso día a día pasa. A ver se me sacas esta multa. Bueno, estades afeitos. Continuamos. O galardón a mellor entidade educativa de 2023, que neste caso recae en as PANAES.
Para entregar o premio chamamos, por favor, a don Gonzalo Muiños, do Grupo Municipal do PSOE. Por favor. E recolle o premio Ignacio Lavella Lozano, presidente de Aspanaes. Muchas gracias primero al Concello de Santiago, no solo por otorgarnos este reconocimiento, en este caso a nosotros, sino por organizar este tipo de eventos y reconocer la labor que no solo nosotros, sino otras entidades de nuestro estilo pues realizamos cada año, cada día. También quiero agradecer a los trabajadores de Aspanaes, del Colegio Aspanaes, porque ellos son los primeros en volcarse, en entender que el deporte es una forma de mejorar las terapias que tratamos de realizar con nuestros chicos, de mejorar su día a día, de mejorar su salud. Estos chicos que tienen pues tanta facilidad para el sedentarismo, pues con este tipo de ejercicios pues van mejorando su salud y a la larga pues alargando su vida. Además, entendemos que el deporte no solo es un medio terapéutico en nuestro caso, sino más un medio de inclusión social y le ayuda a sentirse como un niño más, con otros grupos de chicos que no tienen ningún tipo de problema y con los que en el momento en que hay un balón de por medio pues no hay diferencias y todos disfrutan de la misma manera. También quiero agradecer al Concello, que siempre está dispuesto a cedernos, a prestarnos pues sus pabellones, sus bienes y nosotros pues poder hacer uso de ellos. Muchísimas gracias. Imos agora co galardón a entidade deportiva máis destacada de 2023, que neste caso é Pro Club Natación Cidade de Santiago. Entrega este premio Manolo García Reigosa, da Voz de Galicia, e vaino recoller Óscar Fraga, vicepresidente do Club Natación Cidade de Santiago. Aquí para foto, por favor. Bueno, boas noites a todos. Gracias por acordarvos como un club tan humilde como Cidade de Santiago. Moitas gracias pois ao comité avaliador, a alcaldesa, Pilar, resto de corporación municipal, Antonio Leira, diputado provincial de Deportes. Agradecer, por suposto, pois, a toda a sociedade de Compostela, pois que nuns momentos complicados como foi a época da pandemia seguiu apostando polo deporte, non só na natación, no ámbito no que nos estamos involucrados, sino constame tamén que outras disciplinas pois, foron aumentando paulatinamente a consecución de máis socios e de máis xente que practicaba deporte, saúde, e creo que por donde asociacións como a nosa, entidades deportivas, apoiados, por suposto, que pola administración, é unha moi boa medida pois para seguir mellorando en saúde e calidade de vida.
Este premio que recollo eu en representación do clube non é, por suposto, que mérito da equipa directiva, sino que de cada un dos cerca de 200 socios deportistas, dende as escolas de natación, dende que a túa avoa podes inscribila sin dudar algunha nos nosos cursos de perfeccionamento. Vai no seu tempo, Se ten que pasar algo que pase aí. Temos sección máster donde seguramente vai a ser moi benvida. Vale? Bueno, sin moito máis eso, pois que este mérito é de cada un dos nadadores, de cada unha das familias que aposta para que os seus fillos practiquen deporte con nós. Moitas gracias a todos. Falando de miña avoa, vou mirar a ver onde está. Busca. Porque esta está acabando cos pinchos, digo eu. Que non nos deixes en eles. Está acabando cos pinchos. Que non nos deixes en eles, Fede. En fin, antes de convidar aquí ao escenario a unha das protagonistas desta parte do evento, gustaríame resaltar a importancia do deporte como unha poderosa ferramenta pro cambio, para a mellora, que é algo que xa resaltaron José Luis, que tamén resaltou o representante de Aspanaes, por exemplo, e que acaban de resaltar dende o Club de Natación de Santiago, porque cando pensamos na súa práctica, pensamos nos beneficios que ten para a saúde física, mental, para o noso acondicionamento físico, para o benestar xeral, pero que tamén ten unha vertente que ten que ver coa capacidade pro cambio, da pelexa pola igualdade, da consecución dos dereitos de integración, de inclusión, como lembraron antes aquí sobre o escenario. En fin, pois sobre todas estas bases se asenta o noso seguinte protagonista, a entidade da que imos falar. Imos ver agora un vídeo na modo de presentación que me gustaríame que virades con calma, con minuciosidade, porque, como eles ben resaltan, chegou o momento. Chegou o momento. Chega o proxecto 2 millóns. Porque é a hora de pasar a acción. Cremos na importancia de practicar deporte, na actividade física como motor de desenvolvemento, nunha Galicia activa e saudable. Dende o clúster da industria do deporte e o benestar, cremos nunha Galicia con 2 millóns de deportistas, onde todas as persoas, xunto cas administracións, unamos forzas por un reto común, de éxito colectivo. E ti, a que agardas para activarte? Pois gustaríame que agora nos acompañase no escenario Sofía Toro, que é a xerente do Clúster Galego da Industria do Deporte e do Benestar. Necesito aquí un micro, perfecto, a Sofía, para que sosteñas ti mentres falamos. Brevemente, senta, por favor. Contanos, Sofía, que é o clúster do deporte e do benestar, a que vos dedicades? Bueno, boas noites a todos e moitas grazas por convidarme aquí a esta gala. A verdade é que estou moi contenta de estar con tanta xente do mundo do deporte aquí en Santiago. O clúster é unha asociación sin ánimo de lucro que reúne a entidades do mundo do deporte, a empresas, a entidades, a clubes, asociacións, federacións. Naceu hai pouco, en 2021, pero bueno, temos este gran proxecto que chamamos 2 millóns e que queremos convidar a toda a cidadanía a que participe. E que ten ese nome 2 millóns por un motivo ben específico, non? Sí, a verdade é que, bueno, o sector do deporte está moi comprometido coa práctica deportiva e coa importancia de que todas as persoas teñan actividade física ao longo da súa vida regular. Entón, bueno, pois nas últimas investigacións vimos que, bueno, pois que en Galicia o 46% da poboación practica deporte de forma regular
Entón, pois, pensamos que tiñamos que facer algo e buscar un proxecto que intentara conseguir que ese máis do 50% da poboación que todavía non ten deporte na súa vida, pois que o teña como un hábito. Porque chegar a ese obxectivo, Sofía, supoño que ten unha serie de beneficios que vostedes cuantificados, non? Sí, a verdade é que, bueno, cando comezamos a pensar neste proxecto, que ademais pois creíamos que era moi importante porque beneficiaba a toda a cadea do valor do deporte, porque ao final o clúster pois busca que o sector do deporte vaya mellor, entón, bueno, pois creemos que canta máis xente pratique deporte, pois os clubes terán máis xente, as federacións terán máis federados, os gimnasios terán máis abogados, as tendas de deportes vendrán máis zapatillas, entón, bueno, pois eso repercutirá moito na industria. Se estima agora que a xente que practica deporte gasta unha media de 200 euros ao ano, entón, bueno, pois se incluímos, se chegamos a eses 2 millóns, que son 700.000 persoas máis agora mesmo, pois, claro, a cifra é moi alta, non? Ademais diso, bueno, revisando estudos, hai un estudio de Asociación Internacional de Fitness que fixo con Deloitte, que estima que cal é o gasto da sanidade das persoas inactivas en cada país do mundo, non? En España estimase que é 1.000 euros, non? Entón, bueno, pois sempre se fala, non, de que, bueno, que a xente que practica deporte pois que ten mellor saúde, que vai menos ao médico e nós pois cuantificamos canto sería pois incluir esas 700.000 persoas. Entendo que xa tedes accións que están en marcha, que se están desenvolvendo nestes momentos. Sí, a verdade é que, bueno, todos os nosos socios pois están moi comprometidos co reto e agora mesmo que estamos facendo é ir visitando os concellos, que no Concello de Santiago xa estivemos aí uns meses, e xa comprometeuse a participar neste reto, e o que pedimos agora pois é que, bueno, pois que todas as organizacións que realicen eventos pois vinculen o seu evento e que compartan a nosa mensaxe e que bueno, pois que propoñan, o sea, que vinculen as súas accións que xa fan a incrementar a práctica deportiva en Galicia, que creemos que é un obxectivo que toda a sociedade comparte. E xa para rematar e despedirte e que sigas disfrutando da gala, que ten que facer calquera entidade, calquera federación, calquera equipo que se queira poñer en contacto con vos para darlle para diante a isto? Pois, bueno, nos estamos en todas as redes sociais, temos páxina web, industriadeporte.gal, bueno, o clúster, con tal de buscarnos en calquera sitio, eu estou por todos lados, estou encantada de reunirme con calquera para intentar eso, que máis xente pratique deporte e que consigamos ese obxectivo canto antes. Perfecto. Pois, Sofía, un placer e fantástico traballo que estades facendo. Bueno, igualmente. Moitas gracias por acompañarnos. Un aplauso para Sofía, por favor. Gracias. Gracias. Perdín a Federico. Sí, estou. Estás? Xa está. Perdón, era un susto. Perdón. Que tal, Sofía? Eu quería estar, pero chimpáronme. Miña avó xa estaba practicando deporte agora, vouche contar. Cheguei ali e estaba ela máis bugallo comendo tortillas. E foron a por eles, os de seguridade, escaparonlle correndo, tiráronse ao lago de abaixo, comeron 2 patos e, bueno, arrancaron por aí. Ficción pura e dura, Ficción pura e dura, se fora verdad. Da boa. Se fora verdad. Ficción pura e dura. E imos co segundo bloque. Seguimos, veña. Paréceche. Empezo eu. Arranca. Veña, vamos alá. O galardón, o adestradora máis destacado de 2023 é para Gonzalo Rodríguez Palmeiro e Víctor Pérez Bermúdez. Entregan o premio Javier Rico, delegado do reitor para o deporte da USC, e Carme Fernández do Correo Galego. Recollen o premio Gonzalo Rodríguez Palmeiro e Víctor Pérez Bermúdez.
aquí estamos, o fillo de Amparo e o fillo de Flora. As nosas nais eran xa amigas antes de nos coñecernos. Bueno, quero dar as grazas a todas as persoas que nos consideraron merecedores deste premio. Moitas grazas. Dar grazas ao noso club, ao Obra, a don Raúl López, presidente, a todo o Consello de Administración, a todas as persoas que traballan para que o club funcione, por suposto a Moncho Fernández e a toda a afección de Santiago de Compostela. Dar gracias tamén a José Manuel Castelao, a persoa que me deu a primeira oportunidade de ser adestrador de baloncesto. Especial gracias a miña familia, aos meus pais, que me trouxeron, me levaron, me transmitiron todos os valores que ahora me fan estar aquí. A miña muller, Leticia, a capitana do equipo máis importante da miña vida, e as miñas fillas, Xariña, Celia. Bueno, son as dúas luces da miña vida, as persoas que me fan cada día mellor persoa e mellor adestrador. Moitas gracias. Ola, boas noites a todos. En primeiro lugar, quería agradecer aos membros do xurado por haber pensado en nós por este recoñecemento. Creo que en Santiago hai grandísimos adestradores, tanto a nivel de formación como a nivel profesional, que serían tan merecedores de estar aquí hoxe como nós, pero xa unha vez nos tocou, pois moitas gracias e moi ledo. Tamén quería felicitar o excelentísimo Concello de Santiago pola organización desta gala. Creo que é importante que demos visibilidade ao deporte que facemos en Compostela. Creo que cada día se fai mellor e máis deporte e toda esa xente que traballa por elo. Esta gala é unha boa maneira de facelo. En segundo lugar, quería compartir este galardón non só con o meu compañeiro Gonzalo, senón con dous adestradores máis. Un foi Marcos Vázquez, que era meu compañeiro de equipo polo ano 90 no Colegio La Salle, que un día díxome se lle botaba unha man adestrando, e así foi como empecé a entrenar un equipo de minibásquet no Colegio La Salle. E outro é Moncho Fernández, porque axudoume moito na miña trayectoria como adestrador e foi o que me abriu as posibilidades de dedicarme profesionalmente a elo. Non quería, ese remato, esquecer a miña familia, a meus pais polos valores nos que me educaron, que creo que foron fundamentales para formarme como adestrador e como persoa, a meu irmán maior, que foi sempre máis que un irmán maior, un segundo pai, e, por suposto, a miña muller Carolina, presente hoxe aquí, a meu fillo, polo tempo roubado e os días de ausencia. Moitas grazas a todos, felicidades aos demais galardonados, e forza Obra, que non decaiga o ánimo, que este sábado gañamos o derbi. Vamos! Estaba pensando eu, fixeres ti moi desa saga, pero se Moncho é Harry Potter, Gonzalo e Víctor son Ron Weasley e Hermione Granger, non? Bueno, isto para quen lle guste esa carallada, a mí gusta. A ti gusta, eu non me vou meter aí. As nenas dixeron, Entenderon, biches? Igual están de acordo. Elas son máis de Peppa Pig, pero bueno. Igual están de acordo. Seguimos. Co galardón o árbitro ou xuíza máis destacada de 2023, que neste caso é para Chus Blanco Arnejo. Entrega o premio dicía que entrega o premio Ramón Castro de Onda Cero e vai nos recoller Chus Blanco Arnejo.
aquí para foto, por favor. Boas noites. Posto que non levo ben emoción, xunto con falar en público, van permitir que lea. Síntome moi honrada, pero confeso que un pouco intrusa entre este grupo de destacados deportistas. Ao fin e ao cabo, eu pasei tantos anos parapetada detrás dos dispositivos electrónicos que manexamos nunha mesa de oficiais de baloncesto. Por iso, aproveito esta oportunidade para poñer en valor o significado que esta actividade ten de compañerismo e de traballo en equipo. Son fáciles de identificar. Cada sábado e domingo saen cedo da casa, sempre con entusiasmo e dedicación, con respeto a todas as categorías e tamén cunha certa dose de sacrificio para interpretar o seu papel nos varios partidos que toquen esa fin de semana. Iso tamén é deporte en Compostela. Quedo moi agradecida ao Concello, aos estamentos e empresas involucrados por esta mención. Fago extensiva a todos os compañeiros e compañeiras oficiais de mesa. E grazas a baloncesto porque me regala outro momento feliz. Grazas. Bueno, pois, por favor, outro aplauso para Chus. Por fin un árbitro con un nombre normal, Chus Blanco. Home, Andradas a Surmendi, Japón Sevilla. Non che justa. Madre mía, Soriano a Ladrén. Pero, de verdad, aparecen nombres de profesores de Hogwarts, sí, pero bueno. Da saga de Harry. Chus. Perdoade antes, non sei o que vos dixo miña avoa, porque miña avoa é como a Óscar Puente, non ten filtro. O que lle pasa pola cabeza dío, é como a Miguel Ángel Rodríguez, igual. O que lle pasa pola cabeza dío. Desculpade a ela é así, ela é unha tipa fantástica, maravillosa. Bueno, falaban Gonzalo e Vítor antes de seus pais que os educaron en valores, no que, bueno, por eso chegaron ao que son agora. Miña nai tamén me educou, pero sobre todo miña avoa. Eu, ao que cheguei agora, xa non sei se é por ela ou non. Quero creer que sí. Pero, bueno, educoume, a min ela transmitiume todos os valores de... Bueno, pois, educoume un pouco no que te educabas alá en Mazaricos. Eu son de Mazaricos. Mazaricos só hai vacas, eólicos e gilipollas. A min dixeronme outro día, ti non tes nin cornos nin hélices. Así que xa sabes, miña avó tiña a taberna da aldea, non? Casa Maruja, Coca-Cola debaixo, pero era todo viña, cerveza e caña e coñá, era o que había. E tal, eu criei-me nese ambiente, non? Criei-me nun ambiente, eu ata hai pouco non sabía contar hasta 10, eu contaba as 3, 4, 5, 6, 7, sota, cabalo e rei. E criei-me nese ambiente, non? Con miña avó, escoitaba, vivía o que vivía ela. Miña avó, bueno, ahora vedela máis bella, pero era unha tipa sempre con unha forza, unha vitalidade traballadora, estaba sachando detrás, pero atendendo na barra, as uñas cheas de merda, collía a xerra de viño blanco, o blanco pasaba a clarete da merda de miña avó, pero claro, collía no viños de fora e de clarete pasaba a tinto, porque tiña máis merda que miña avó. Bueno, é así, miña avó é tremenda, non? Eu educoume, pois eso, nos valores tradicionais, na forma de comunicarnos, de ser como temos os galegos, non? Miña avó é a típica que ven a Santiago ao hospital a visitar a alguén e non lle pregunta, que tal estás, Marcelino? Non, ela dille, sabes quen está morrendo tamén? É así. Pero non, sin maldad, é así, miña avó é así. Miña avó pregunta, avó, choverá esta tarde? Mañán díjoche. Outro día sei que foi a un velatorio, agora son nos tanatorios, non? Xa non se vela na casa, que costume tan bo perdido, pero bueno, foi ao tanatorio, e, bueno, había moita xente e tal, e apareceu o alcalde, non? Chegou o alcalde, era a campaña electoral, e o alcalde iba ao que iba, ao voto. Bueno, sí, non, hai que ir, os entierros hai que ir.
Os entierros hai que ir. Entón foi ao taratorio, chegou o alcalde, entón viu a miña avó e preguntou-lle, Maruja, mira unha cousa, logo, quen é o morto? E dixo a miña avó, home, non me fagas caso, pero para min que é o que está na caixa. Sí, a boiña é tremenda, é tremenda. Eu criei-me pois nese ambiente, no ambiente de taberna, non? Falábamos antes de Harry Potter, daquela non había televisión, empezou a vir a televisión e viñan aqueles dibujos Candy Candy, Heidi, Oliver e Benji. Daban unha patada a un balón e hasta que baixaba o balón dabache tempo a comer 4 bocadillos. Agora hai Peppa Pig, unha porca que fala, que ten un amigo can, Danny Dog, que tamén fala, Susie Sheep, unha ovella que fala tamén, pero van ao parque e o pato fai cuá, pasa o pato de gilipollas ou que? Non entendo moi ben, pero bueno. Bueno, non sei, perdonade que hoxe é a gala de deportes, xa me perdí. Nada, falando de deporte, non, eu sempre me pareceu curioso, antes que subiu José Luis a recibir esa mención, sempre me pareceu curioso esas partidas de ajedrez, Kasparov, Karpov, non? Esas clásicas, eu non teño idea, pero gustábame velos, eles dous ali todo o tempo e tal. De que estarán pensando, non? E vías a Kasparov con cara de, cago en tal, eu cerraría o has. Eu cerraría o haso. De todo levanta a cabeza e falle Karpov. Sí, imagina, ponte aquí, ti faz de Karpov, eu ti de Kasparov, si que era máis moreno, pelo corto, e Karpov tiña máis pelo Kasparov, que Karpov. Están aí xogando e tal. Imagínate, eu eso nunca o vivín, pero gustaríame, non? Xoga un, xoga outro, e de repente fai Karpov. E dille Karpov, que che pasou? Un tirón. O ajedrecista vai ao oficio. Sí, non? Xa me imaginaba. Vale. Bueno, perdonade, era por retomar un pouco o tema do deporte. Seguimos, non? Porque xa estaban de tonterías e tal, a xente quere ir aos pinchos. O que quedou, claro, porque o resto foi bujallo a miña avoa. Bueno, seguimos cos premios. Veña, vamos alá. Imos agora co terceiro bloque dedicado a deportistas. Este primeiro premio é pro deporte adaptado e inclusivo do ano 2023, que neste caso é para Tuxeleires. Entrega o premio Antonio Leira, deputado de Deportes da Deputación da Coruña, e recolle o premio María de los Ángeles Barral, presidenta de Tuxeleires. Aquí para a foto, por favor, primeiro. Bueno, buenas noches a todos y en nombre de todos los que formamos Tuxeleires, gracias al Concello de Santiago por este reconocimiento que nos motiva a seguir trabajando y a esforzarnos para hacer crecer el rugby inclusivo no solo en Santiago, sino también en toda Galicia. Y a seguir trabajando también para que la modalidad inclusiva no se limite al rugby y se pueda hacer extensiva a otros deportes. Porque desde Tuxeleires estamos firmemente convencidos de que la inclusión es una necesidad real en la sociedad, que debería de valorar mucho más la diversidad del ser humano y lo que cada uno puede aportar en función de esa diversidad, y dando así cabida y participación a todos los integrantes de la misma. Que ya como lo dice nuestro lema, el lema de Tuxeleires es "Se non xogamos todos, pinchamos o balón". Muchas gracias.
Ben, continuamos co galardón a mellor deportista feminina en categoría base de 2023. Julia Salvado Dieguez. Entrega o premio Miriam Louzao, do Grupo Municipal do BNG. Recolle o premio Julia Salvado Dieguez. É o seu can. Os tres aquí para unha foto. Buenas noches a todos. Quería agradecerles al jurado por darme este premio, que a través de él me da la oportunidad de darle más visibilidad al deporte que hago con el perro, el mushing, que es un deporte que es muy poco conocido. Y bueno, agradecerle a mi padre por enseñarme lo bonito que es este deporte, por meterme en atletismo y todo, y bueno, los deportes todos que hago. Y darle sobre todo el mérito a la perra que acaba de estar aquí arriba, a Ryder, que sin ella no sería todo esto posible. Gracias. Imos agora co galardón ao mellor deportista masculino categoría base de 2023, que neste caso é para Lucas García Picón. Entrega o premio neste caso Toño Bermúdez, da cadena SER, e recollo Lucas García Picón. Pues muchas gracias al Ayuntamiento por esta gala de premios. Creo que es muy importante para los pequeños también empezar desde pequeños a hacer deporte y eso, dar mucha visibilidad. Muchas gracias a mi familia por apoyarme en todo lo que hago y nada, muchas gracias a Santiago por esta gala. Bueno, vamos alá. Continuamos con xente nova. O galardón ao mellor deportista masculino 2023 é para Luís Penido López.
Entrega o premio José Ramón de la Fuente do Grupo Municipal do PP. Recolle o premio un grande, Luís Penido López. Vou a sacar a chuleta que non se veño sin copiloto e así polo menos non me olvido de algo importante, que esta noite é unha noite moi importante para nós. Bueno, boas noites, estimada alcaldesa de Santiago de Compostela, membros da Corporación Municipal, presidente da Federación Galega de Automobilismo, que tamén está por aí, resto de autoridades, que non me quero olvidar de ninguén, periodistas, deportistas, acompañantes e, sobre todo, amigos de Santiago. Moitas gracias. Nos sentimos moi orgullosos de recibir este recoñecemento e máis na nosa cidade. E queremos felicitar tamén o resto dos premiados. O digo en plural porque o traballo en equipo é vital para poder competir e aspirar a gañar calquera cousa. Así que este premio é para todos os que de algún modo tedes colaborado con o noso equipo e por facelo dun xeito incondicional. A miña muller, a miña familia, a miña nai, pola paciencia que teñen, a todo o noso equipo de patrocinadores que fixeron e fan posible todo isto ano tras ano. Tamén quero recordar a meu pai, que facía deporte 6 días á semana e dende ben pequeno me fixo consciente dos valores e aprendizaxes que aporta practicar deporte e que son aplicables na vida mesma. Grazas tamén porque por este premio e esta gala serven para poñer en valor o traballo de moitos pequenos e medianos clubs deportivos da nosa cidade. Este ano nos iniciaremos a nosa andadura no Campeonato de Europa de Subidas de Montaña a finais de abril en Rechberg, en Austria, se todo vai ben, unha gran aventura. Intentaremos facer un bo papel e sabemos que, como sempre, estaredes aí apoiándonos. Recordemos que os éxitos non se miden polas victorias que logramos, sino polos obstáculos que somos capaces de superar. Moitas grazas. Ben, imos agora co último galardonado deste bloque de deportistas, que neste caso recoñece a mellor deportista feminina do 2023 e que é para Iria Nieto Romero. Entrega o premio neste caso Álvaro Veiga de Radio Líder e recolle o premio Iria Nieto. Boas noites a todos e a todas. Quería agradecer ao Concello de Santiago por esta mención e por este recoñecemento a miña mini carreira deportiva. Tamén ao Club Ciclista Compostelano e, sobre todo, a miña familia, que é o meu pilar fundamental de apoio. Moitas gracias.
parabéns, Siria, é un nombre precioso, teño unha filla que se chama así. Perdonade que fala da miña vida, pero, bueno, xa que vin, trouxen a familia, media familia, entonces. No, eu a veces fago bici, xa se nota, a veces, moi de vez en cando. Dame moita rabia, eu son así, un tipo así, bueno, Luís conóceme ben, son un tipo así chabacal, así. Bueno, gústame saludar, non? Cando vou por aí, vou na bici e saludo. Dame rabia aos pros que non saludan. Eu vou así cajándome en todo, subindo para arriba e baixa un e tal, e fago yo e tal. Dame rabia. Eu incluso baixando para baixo, engancho o manillar cos dentes para saludar. Dame rabia, pero bueno, no, entendo que ti saludas, ves se che na cara que és. Pero bueno, falando de Luís, para min é un colega, a pesar de ser do Celta, é boa xente. Un aplauso para ele outra vez. Eu quería traerche unha sorpresa, Luís, pero non dei encontrar o vídeo. Seguro que os tes ti. Acordaste daqueles sketches que facíamos eu máis Marcos no teu coche? Pois non os encontrei. Seguro que tes ti os vídeos, pero se te chamo a ti xa chegou da sorpresa. Entonces, é mellor, deixa estar. Pero bueno, eu o mundo do motor relacionome con el así máis ou menos. Solo cando vou cambiar o aceite ao coche é pouco máis. Non entendo nin o que é a xunta da trócola, nin o que é nada, non entendo nada. Pero fascíname non a relación, o que decía el, o que é un equipo, non un equipo de rally ou doutra disciplina de motor, pero fascíname a relación entre un piloto e un copiloto. Recórdame a unha parella, un matrimonio ou unha parella de feito, ou se non está casado, esa forma de falar que teñen entre eles, berrando todo o día. Non saben falar, hola, que tal? De feito, estuve me documentando, estuve me informando, non? Busquei así un pouco en internet, na Wikipedia, que é onde buscas as cousas así importantes, e atopei un documento onde ven todos os símbolos do copiloto, despois cantos, non? Cantos, pero non ven escrito, non dá lido, pero ven o símbolo. Entón, eu transcribín o que significa cada símbolo. E fíxeno a modo de que pareza un diálogo entre unha parella, vale? A ver que vos parece. A ver que despois xa me diste, vale? Sasar. Aí se lle quitas a primeira S pode quedar asar, que nos vale tamén. Asar, fuera. Está en castelán, En gallego non hai rallies. Perdonadme, pero en gallego non hai rally. Está el rally del botafumero, el rally de la pierna de cerdo, pero non hai rallies. Bueno, está en castelán, é igual. Sasar, fuera. Larga, corta. Pronto, tarde. Se cierra poco. Se cierra mucho. Se abre y se cierra. Más, menos. 2 veces, menos. Por la derecha, por la izquierda. Esto para os políticos tamén vale. Ojo barro, sucia. Casa, frenar. Puente, frenando. Señales, acaba. Morder, acaba. Engaña, acaba. Escupe, acaba. Non sei vos na vosa casa, eu na miña casa falas así. Bueno, agora está Alexa, que tamén se mete nas conversacións. Sí. Alexa, ojo barro. Non te entiendo, vas a entender como che bote por riba, me cago. Bueno, perdonade, teño moita confianza con el, somos vos colegas e tal. Bueno, o mundo do motor, imaginade, eu imagínome o mundo do motor, un mecánico na Fórmula 1, un mecánico galego na Fórmula 1. Que chega o coche mangado e tal, e todos apurados, e o galego co pitillo na man. Vamos, rápido. Tranquilo, que eu vou por horas, vale? A funda así hasta a mitad, cas fías, o pitillo aquí, porque o mecánico leva o pitillo aquí para poder fumar e seguir traballando ao mesmo tempo. Tranquilo, non hai prisa, pero joder, que perdemos o Mundial. Si tamén perdín antes de ver o Deportivo, mas estou aquí, así que tranquilo, vale? Ou, imagínate, o primeiro galego que foi ao París-Dakar. Cando chegou ao deserto e viu toda aquela area, o primeiro que dixo é: Dios, cando chega o cemento. Bueno, somos así, os galegos somos así. Pero, bueno, eu xa vos digo, eu co mundo do rally non te... O sea, gústame velo pola televisión, pero non teño moito tal. Son unha... Aparte, viaxan en manadas os aficionados, en hordas. Son unha especie de
de unha especie invasora, xa casi, sodes como os eucaliptos, me cago, tío. Como as mimosas, como as velutinas, como a familia real española, unha especie invasora. En serio, bueno, falando de familia real, imaginaste aquí ao emérito, me llena de orujo y de garrafón. He estado aquí en la gala del transporte de Santiago. No, majestad, transporte no, del deporte. Lo siento, me he equivocado, no volverá a suceder. Me llena de orujo y de... ¿Por qué no te callas? Dios, parece que o estou vendo. Pero bueno, falando de especies invasoras, está a velutina, non? A velutina, que maravilla. Xa se instalou e xa quedou pa sempre, joder. Xa a velutina xa ten máis nombres que a chuvia. Mira que a chuvia ten nombres, que é a palabra máis galega que hai. Non? Orballo, tal... Pois a velutina xa ten máis nombres. Sí. Estuve tamén recuperando información e atopei unha noticia na Voz de Galicia. A veces din cousas ao caso. Reigosa, non. Ti has ocupado a fecha, nunca te equivoca. Eso acertan sempre. Había unha noticia da Voz de Galicia onde se recollen toda a nomenclatura, todas as denominacións da velutina, desde que temos velutina en Galicia. Pois claro, a xente chamaba ao 112 e entón decía o que a él lle parecía velutina ou o que fora. Entón fixen así unha escolma. Vamos mirade como lle chaman os galegos e as galegas as velutinas. Vespertinas, velutintas, brillantinas, africanas, bellotinas, ciáticas, esta é a miña avó, bertolinas, colombianas, niño de raza loba, balbulinas, esta é moi boa, comunistas. Últimamente xa están metendo tamén podemitas ou andamos do bloque aí no tal. Beduínas, alienígenas, purpurinas, chinas, ventolinas, soviéticas. Esto é... Elviras, asesinas, betolímicas, siberianas, valentinas, velutianas, estranxeiras, jalopinas africanas ou, tapad os oídos, nenas, por favor, africanas de la hostia puta. Joder, somos unha raza superior, os galegos, de verdade, en serio. Temos esa capacidade de falar ben, de chamar as cousas polo seu nome. Xa o decía Rosalía de Castro, follas novas, follo o que podo. Bueno, pois nada, continuamos agora para... Vamos que enfrían os pinchos. Imos xa co remate. Vamos co remate. Co remate. O premio honorífico á trayectoria deportiva deste ano 2003 que recae en Borja Gorán Santín. Sí. Estou moi contento de poderme dedicar a isto durante tantos anos, porque, bueno, non era fácil, non un deporte minoritario no que te poida dedicar profesionalmente. Hai moi poucos casos, eu tiven a sorte de poder facelo. A súa carreira é moi complicado porque estar tantos anos na élite en calquer tipo de deporte é moi complicado. A fame de por mellorar, cada vez que entrenaba, cada vez que xogaba un partido de competición, vía a pelota como se fora unha chuleta. A familia era de deportistas de fútbol, pero colleu aquí no squash, desde pequeniño veu, o enganchou máis o squash co fútbol. Pois é un deporte que hai que probar. Cando probas daste conta que che vai enganchando, non sabes por qué, é un deporte moi movido, moi divertido desde o principio. Eu aí levei un pequeno disgustillo, pero quen tiña que ser feliz era ele, non eu. Coñezo a Borja desde que ten 9, desde que empezou, co cal xa sabía que era un diamante en bruto, como así foi. Ao pouco xa me din conta que ele era diferente. Xa de junior o pasaba moi ben, competindo xa empecé a competir ca selección española e algún torneo internacional, empeceime a dar conta da sorte que tiña de poder viaxar, poder coñecer outras culturas, outros países, e depois eso, cando tiña 18 anos, fume a Inglaterra un ano para ver se podía subir no ranking internacional para poder vivir desto. Gañar diante da xente, eu creo que
é super especial. Eu sempre o digo, eu creo que cando estás practicando un deporte individual, cando podes compartir ese triunfo ca xente que se apoia, moita máis felicidade hai aí. A estabilidade que tuvo sempre renunciar a moitísimas cousas, como renunciou, preparar os partidos, preparar os viaxes, que ocupábase de todo ele. E moi complicado. El ten unha mentalidade de traballo que, inda hoxe en día, que prácticamente xa non compite a nivel profesional, el cando se pon a entrenar ou cando se mete na pista é cunha mentalidade que dá exemplo a todos os demais. O que fixo Borja, pois, lle dou moito mérito. É impresionante. Díxeme que non lle botara flores, pero... O sea, se falas con xente a nivel mundial de squash, todos coñecen a Borja. A mí me queda pena de que haya sido un deporte minoritario, pero seguramente noutro deporte Borja estaríamos falando pois no top dos deportistas españois de todos os tempos. Máis que unha forma de vida, para min tamén me abriu a mente e me fixo, bueno, aprender moitas cousas, coñecer xente magnífica na que me levo todavía moi ben, e a verdade é que é unha experiencia única, por eso me costou moito deixalo. Chicago, he's taken out the world champion and number 2. Síntome ben, a verdade é que é moi diferente porque costoume, cando deixei o circuito, pois estuve en 3-4 meses que me costou moito porque bueno, xa estaba a academia montada, xa estaba adestrando a xogadores aquí que teño, pero bueno, é un cambio drástico, ao final deixas de ser tío protagonista de adestrar para ti, a adestrar a outros xogadores moi diferentes, con moitas personalidades diferentes, e ao final é unha etapa nova. Eu sempre lle digo aos meus alumnos e aos xogadores que están empezando, ou xente que se leva, que o máis importante é dar o máximo. Cando ti das o máximo e vas a un adestramento e das o máximo, preparas un torneo indo o máximo cada día, cando vas ao torneo e te preparas e pos todo o que tes, eu creo que aí cando o resultado é algo que ten que pasar e pode ser positivo ou negativo, pero cando ti das todo, iso é o máis importante. Cando iba a calqueira parte do mundo sempre dicía que era de Santiago, moi orgulloso, falando maravillas desta parte do mundo no que vivimos, non? Tanto Santiago como Galicia, pois é un lugar único, por iso digo que son moi afortunado despois de ver moito mundo, de poder vivir nun sitio así. Pues entrega este último premio Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela, e recolle Borja Golán Santín. Boas noites, tamén traigo chuleta porque a raqueta dábaseme mellor do que se me dá a palabra, sobre todo aquí diante de todos. Ahora emoción, sobre todo despois de ver este vídeo. Xa levo retirado unha temporadiña, pero bueno, agradecer ao Concello de Santiago, desde que son pequeniño, pois con Xerardo Esteves, por primeira vez ali no Concello, recibirme, e bueno, sempre un orgullo, non? Que o teu Concello pois se acorde e faga isto que fixeron aquí tan bonito diante de todos, así que nada, moitas gracias por acompañarme nesta carreira e na miña vida deportiva. Tamén quero felicitar a todos os premiados hoxe aquí polo vosso esforzo e compromiso, tanto como deportistas, adestradores, xestores, clubes, entidades, que sodes os responsables, non, de levar o deporte a cotas moi altas aquí en Santiago e tamén en Galicia e no noso país. Por suposto, a miña familia que está hoxe aquí, os meus pais, a miña muller, as miñas nenas, por ser un soporte fundamental durante toda a miña carreira. E, bueno, xa lle digo ao meu pai, non me tires flores. Non, home, a verdade é que, bueno, todo o que teño yo debo a eles, porque
foron os que me inculcaron desde pequeniño o valor do esforzo, da humildade, que sin iso non hai nada. E agora as miñas fillas e a miña muller seguenme guiando no novo camiño e intentando ser, facer o mellor posible no que nos dedicamos na vida. E, a verdade é que son os protagonistas de que eu poida estar aquí hoxe e levar todos estes anos. Falando de deporte, quero explicar un pouquiño o que marcou a miña vida, non, dende que comecei, axudoume a moldear a miña forma de ser e a miña personalidade. Eu creo que moitos todavía que estades aquí, que sodes jóvenes e que tedes a sorte de facer deporte, outros moitos máis pequenos, que nos vimos rodeados disto, axudoume a ser resolutivo, positivo, a buscar solucións en vez de excusas. Ensinoume que con esforzo e sacrificio, sen esforzo e sacrificio as cousas non saen, hai que traballar máis duro. Aprendín que ter respeto polos demais e ser respetado é o de que máis orgulloso se pode sentir máis que de calqueira victoria. Darlle importancia a cada detalle foi fundamental tamén para acadar éxitos. Estar nun entorno san que sume tamén é primordial para rendir o máximo. Conseguir mellorar a nosa versión para min é máis importante que intentar superar os nosos rivais, porque aí é onde buscamos a esencia e sacamos o mellor de nós mismos. Eu creo que cando nos comparamos, aí temos as de perder. Tamén con humildade e ambición, traballando a conciencia, un pode conseguir obxectivos que non se imagina. Hai que ser persistentes e nunca rendirse. E, sobre todo, é máis importante disfrutar do deporte a calqueira nivel, tanto amateur, de base, profesional, porque, o deporte brinda nos momentos que é difícil conseguir noutros ámbitos. Cando me preguntas cal foi o meu maior logro ou resultado, eu digo sempre as experiencias, non sempre, agora ao final da miña carreira, sobre todo, despois de darme conta, foron as experiencias que me fixo vivir o deporte, pero non só as boas, senón tamén as negativas. As derrotas, o sufrimento e algunha que outra lágrima fan que os momentos de felicidade sexan máis intensos. Esos momentos de felicidade plena creo que merecen todos eses esforzos que pasamos, tanto no deporte como na vida, me imagino. Para acabar xa, o deporte creo que é fundamental para crear unha sociedade forte, honesta e feliz. Así que gracias a todos vos, porque vos facedes isto, dar deporte ás persoas, mantelo vivo, animos a que sigades apoiando o deporte, porque creo que é fundamental e moi importante para todas as nosas vidas. Así que moitas gracias, unha aperta. Convidamos agora a alcaldesa de Santiago a que se dirixa ao auditorio. Ben, pois moi boa tarde, concelleira de Deportes, concelleiro de Mobilidade e Convivencia, concelleira de Educación, Cultura e Turismo, portavoz do Partido Popular, portavoz do Partido Socialista, deputado de Deportes da Deputación da Coruña, delegado do reitor da Universidade de Santiago, representante da Xunta de Galicia, concelleiro de Facenda, compañeiro e compañera de Corporación, compañeros e compañeras dos medios de comunicación e membros do xurado, moitísimas grazas polo voso labor, representantes dos corpos de seguridade, familias, amizades, sobre todo, tamén familia deportiva, no sentido de persoas das asociacións, das entidades, das federacións, das persoas recoñecidas hoxe, que son realmente as protagonistas deste día, as protagonistas desta gala. Moitísimos parabéns a todas e todos vós por estes ben merecidos premios. Realmente, todas as persoas que estamos aquí sabemos que o deporte construe día a día, tempada a tempada, competición a competición, boa parte do que somos, moi boa parte do que somos. Somos unha Compostela, un concello, unha cidade inclusiva, igualitaria, participativa, dinámica, inspiradora, orgullosa de si propia. Somos xustamente traballando co deporte tamén desde o ámbito educativo, desde todo o que ten que ver ca formación, ca saúde, ca sustentabilidade.
Realmente o que temos que sentir e o que trasladamos, o que quixemos trasladar a través desta gala é orgullo e admiración por todas as persoas aquí recoñecidas, deportistas, adestradoras, xuizas, clubs, entidades educativas, sociais, patrocinadores. Ao final, sodes referentes, exemplo a seguir, e ben o vimos e ben o escoitamos nas palabras que Borja, despois de toda a súa traxectoria, acaba de falar, acaba de resumir. Todas as que pasastes por este escenario non cabe dúbida de que merecedes este recoñecemento, pero eu tamén quero facer énfase nalgúna cuestión que tamén algunhas das persoas que pasastes por aquí recoñecestes. Finalmente, todas as persoas que pasastes aquí son de representación de algo que é colectivo, porque sempre, sempre acaba vendo unha punta do iceberg da parte máis visible dun traballo que é sempre, mesmo en deportes individuais, sempre colectivos, porque sempre hai alguén detrás, sempre hai alguén que fai falta, que é necesario, e ao final todo mundo pon o seu grao de area. É un afán de superación propio en xeral de toda a práctica deportiva. Esa é unha das características que definen proxectos premiados nesta edición, como os que levan a cabo as Panaes, o equipo de rugby inclusivo Tuxeleires, nacido xustamente ao beiro da Escola de Tempo Libre Don Bosco. Dúas entidades sociais cunha traxectoria impagável no eido da visibilización e da posta en valor da inclusión plena de persoas con todo tipo de capacidades, que normalmente vai acompañada de doses moi altas, de voluntarismo, de compromiso social e de implicación persoal, algo absolutamente necesario. Estes valores tamén os comparte dun xeito moi notável a Asociación contra o Cancro, a asociación que ano tras ano, con perseveranza, nos convoca nas rúas para amosar públicamente esa nosa faciana máis solidaria cunha, é certo que é das moitas causas que apoiamos ao longo do ano, mas quizáis unha das causas que máis nos chegan ao fondo, porque todo o mundo temos alguén nas proximidades xustamente que pasase por esta doenza. Así que unha, desde logo, das que máis fondo nos toca. Tamén o compromiso para a comunidade está moi presente na actividade de patrocinio que desenvolve Jael Joyería, que ademais representa unha aposta por un tipo de deporte, a gimnasia rítmica, que sitúa a Compostela como referente neste ámbito deportivo. Tamén moitos parabéns. Se falamos de ser referencia no noso concello, unha das nosas disciplinas deportivas que nos ven á cabeza automáticamente é, lóxicamente, o baloncesto e, por suposto, as xornadas inesquecíveis que vivimos na caldeira do Sar. Dentro dese soño apaixonante hai moitas mans, moitas cabezas que contribúen a construir ese sentimento de pertenza, de fidelidade ás cores do equipo que nos fai vibrar, mas tamén sufrir, evidentemente, tamén sufrir cada fin de semana. Estou segura de que agora destas toca. Estamos contigo, a ver se desta vez toca unha victoria. Neste grupo de mans e de cerebros que o fan posible temos a sorte de contar con Bosco, Víctor e Gonzalo, que, por certo, estades aquí reivindicando tamén. Eu quero tamén deixar constancia diso, que sodes os fillos de Amparo e de Flora. Eu creo que é moi importante iso, reivindicar as orixes familiares, de onde vimos realmente, para saber que nos construímos iso colectivamente, que todo o mundo somos necesarios. Tamén o baloncesto é a disciplina en que desenvolveu a súa traxectoria profesional a xuíza Chus Blanco, esa dese nome tan doado, dese nome tan fácil que lle gusta a Fede, preto de 4 décadas dedicadas a todo tipo de competicións e de categorías, que tanto como dicir, preto de 4 décadas, visibilizando tamén a presenza das mulleres na práctica profesional da arbitraxe. Parabéns por esta longa traxectoria. Como longas son tamén as traxectorias de José Luis Veiga Goi, mestre, xogador e seleccionador de xadrez, e de Borja Golán, que acaba de estar aquí, un dos grandes xogadores de squash do mundo, que remata unha brillante carreira como xogador para se dedicar ao adestramento. Os dous demostran que nin hai deporte minoritario, nin as carreiras deportivas rematan cando se deixa de competir. Eu creo que iso é algo importante. O deporte
deporte debe practicarse toda a vida, sempre, e hai unha parte, pode ser un elemento máis de competición, e hai outro que nos acompaña vitalmente. Esa é a maneira de entender o deporte que nos queremos. O deporte é como a lei de conservación da enerxía, non se crea nin se destrue, transfórmase. En estes dous casos, eu creo que se transfire ás seguintes xeracións de deportistas, e iso é importante, seguir formando, seguir educando no deporte as xeracións máis novas que veñen detrás. E deixo xa, para o final, para ir rematando, as deportistas e os deportistas desta listaxe que están realmente arrasando neste momento, as que conforman o Club de Natación Cidade de Santiago, con este palmarés tan impresionante que vimos aquí no vídeo, 16 medallas de ouro, 7 de prata, 6 de bronce nos campeonatos do pasado ano. Realmente impresionante, como Luís Penido, que alén dos seus méritos deportivos, nos achega ese compromiso tan necesario coa sustentabilidade e co cuidado do medio, algo importante. Tamén a campeoa do ciclismo, Iria Nieto, e as dúas persoas máis novas de todas, o triatleta Lucas García Picón e a atleta Julia Salvado Dieguez, coa súa compañeira de equipo, que aquí tamén estivo, Raider. Non podo máis que desexarvos, sin ningunha dúbida, estas xeracións máis novas, moitísima sorte, todo o futuro, toda a sorte do mundo nas vosas disciplinas, e que teñades unha traxectoria moi longa, unha traxectoria moi ventureira, porque, sin ningunha dúbida, os vosos futuros son o noso orgullo, sin ningunha dúbida. A min agradoume de maneira especial, e supoño que a calquera persoa que viva en Compostela, que representa Compostela, que sinta Compostela, que unha persoa como Borja diga que é afortunado despois de ver moito mundo en vivir nun sitio como Santiago. Eu creo que iso é algo que nos toca a todo o mundo, e nós o que queremos justamente trasladar aquí é que os afortunados somos nós de contar persoas embaixadoras como a ti, Borja, e como todas as persoas premiadas, todas as que hoxe fostes cada unha premiadas porque levades o nome de Compostela e o nome de Galiza polo mundo, e porque os situades no máis alto de cada unha das disciplinas en que participades, con esforzo, con superación, dando o mellor de vós. Dicía ao comezo que estes premios o que amosan é a parte visível, a máis visível do iceberg, que detrás de todos estes exemplos de esforzo e de superación hai un traballo inmenso, un traballo en que participan directa e indirectamente moitas persoas e de formas moi diversas. É un traballo constante, un traballo imprescindível que non sempre brilla coa mesma intensidade, non sempre brilla coa intensidade que merece, mais que compre poñer en valor. E ese é o caso, porque ás veces non o vemos, ás veces está aí detrás, eu alégrome de que nesta gala saíse, é o caso da Protección Civil e da Policía Local. Tamén, eu creo que, xunto co persoal do Departamento Municipal de Deportes, quero tamén poñelo en valor, quero incluílo nesta nómina de recoñecementos polo seu labor, pola súa entrega en todos os eventos deportivos que se desenvolven ao longo de todo o ano na cidade. Non sería posible celebrar moitos deles sen ese traballo, sen ese labor. Así que, xa digo, ese caso que se sustenta tamén no tecido deportivo do Concello. Finalmente, é algo que eu creo que temos que reivindicar unha e outra vez, a cantidade de xente que fai deporte en Santiago de Compostela, e que seguiremos contribuindo aos 2 millóns, seguiremos traballando para iso, pero que nestes momentos xa son as instalacións de xestión municipal, practican actividades un total de 85 entidades, nos campos de fútbol de xestión municipal xogan 160 equipos, cun uso máis ou menos estimado de 400 horas á semana, e nos pabillóns un uso de 800 horas á semana. Así que, moi importante, queremos aínda que ese deporte chegue a máis, queremos que haxa moita xente que faga deporte en todas as etapas da vida e moito máis, pero o certo é que xa temos, xa hai unha participación realmente moi potente en Compostela nesta altura, algo que creemos que é bo pola saúde, pola práctica educativa, polo que significa tamén de valores, de esforzo, de superación e de colectivo. Así que eu simplemente remato como comecei, reivindicando este impacto positivo que o deporte ten en Compostela e cuxo poder poderíamos equiparar a unha especie de superpoder, agora que están tan de moda, un superalimento, un superpoder con capacidade para proporcionarnos múltiples beneficios para a saúde
individual, pero tamén para crear comunidade, para a saúde colectiva, do que nos beneficiamos todo o conxunto da sociedade. Sin ningunha dúbida, tamén a túa boa fede. Moitas grazas. Chegamos ao final. Como dixo Amancio Ortega, iremos acabando. Nada, sí que é unha cidade deportiva, Santiago, sí, Ti vas polo Pedroso polas noites, está cheo de coches. Aquilo é un milagre. É o que decías, o deporte como a enerxía, ni se crea, ni se destrue, transfórmase. Romario Nazario da Lima é o claro exemplo de evolución deportiva. De evolución deportiva. Vale, nada máis. Borja, non sei se sabes que lle destes un premio onde ames, pero bueno. A la voz. A la voz. A ver que di Blas. Creo que antes de marchar, sí, antes de marchar, temos un vídeo. Hai un vídeo, e despois hai unha foto. Ou a foto xa non se fai, xa fixestes ao principio. Xa fixestes. Non repiten. Pois bueno, se queres repetir, se tens que renovar o DNI ou algo, que despois a aproveitamos. Foto, sácanse 5 euros. Pois xa sen máis nos despedimos. Sí. Agardamos non ter que esperar 2 anos para volver reunirnos aquí no auditorio. 2 anos sin deporte en Santiago, non sabemos que pasou. Practicouse. Non, xa te digo que se practicou. Practicouse. Eh, Foi un placer. Noraboa a todos os galardoados e recoñecidos neste evento. Grazas de novo á Corporación Municipal e ao Concello por contar con nós para acompañalos nestas 2 horas que estivemos apenas. Ainda un pouco menos, pero bueno, nada, esperando xa o ano que ven. Exacto. Un placer. Moitas grazas. Dos pinchos agora. Veña, chao.